Eu estuve de chofer de don Ricardo Gasé, o dueño da ferrería, que era. Estábamos ao cargo dun bar, e eu, claro, salía co coche, e puñeronme un chaval para atender o bar. E resulta que tiñamos baile os sábados, e o domingo baixei a abrir o bar. Entón, había unha chica de Tui, que era agüista, e dice: Jesús, teño que marcharme, como non me mande un giro o meu pai, non podo marcharme. Pero ven un rapaz a relevarme e cando eu subo a ducharme, cando baixo, faltan uns cartos do queixón, toda a recaudación do sábado, que houbera baile, houbera cheo o bar. E nos puñíamos yo aquela chica. Como me dixera aquelo, tal, unha chica que todo o brau, moita confianza con nós, queríamos chamar a Guardia Civil. Había un chico ali da ferrería que ainda vive, que está en Orense, e dice: espera que vou onde unha señora que se chama a señora Estrella, que adivina todo. Oye, súbese pola sexta a Irela, que é alá arriba, cerca da casela, e cando ven, díceme: non vos foi muller, foivos un home, e é amigo voso, sabos andares do bar como a vos. E resulta que a mediodía empezaron a vir todos a tomar café, sabían o conto, e viñan a tomar café e víanme min de moi mala leche, e dicíanme: que che pasa, Jesús, que che pasa? Que estou hasta as narices do bar. E dice: que me pasou isto? Pois fala con papá, que era o pai, o Gasé, o vello. E digo: e que hai gato encerrado? Pois fora il que collera os cartos. O rapaz que quedou no bar, había unha rapaza, había un lavadoiro ao lado, e foise pro lavadoiro. O señor entrou pola escaleira, que había unha escaleira por abaixo, e dice: Jesús, Rafael, non contestou nadie, e dice: estes abandonaron o bar. Colleu, entrou por trás do mostrador, e colleu os cartos e levounos. Pero non para roubalos, non para quedarse, para meternos un escarmento. Pero eu, o que lle dei importancia foi a señora, non vos foi muller, foivos un home, e amigo mozo, era o dueño, sabos andares do bar como a vos. E ese conto chegou a Buenos Aires, con fillo dele estaba de cónsul en Buenos Aires, e chegou aló o conto, e tuvo éxito o conto, que nadie cree eso, pero pasou.